O ano arranca de forma tráxica nas estradas de Vilagarcía con dous sinistros mortais. O último acontecía nas últimas horas na recta de Rubiáns. Un home de 37 anos falecía nunha colisión. A víctima era un repartidor de comida a domicilio. A súa moto bateu contra un taxi. Os compañeros de garda recibiron unha chamada da central do 112 sobre as 9:20 da noite, informándolles dun accidente de tráfico con feridos na Nacional 640A á altura de Rubiáns, na avenida de Pontevedra. De inmediato todos salido urxente a unha dotación e ha chegado ao punto traballaron xunto coa ambulancia medicalizada do 061, a ambulancia de soporte vital básico e a policía local. Ademais da víctima mortal, un dos ocupantes do taxi, un mozo de 20 anos, tivo que ser trasladado ao Hospital do Salnés con prognóstico reservado. O coche viría dende Vilagarcía e tería xirado para acceder a esta estación de servizo. En sentido de entrada á cidade, viría o repartidor impactando contra a porta do copiloto. Unha hipótese que agora investiga a policía local. Eso está investigando a policía local as posibles causas do sinistro, non? O que se trata, o que está confirmado que é un accidente frontolateral dun impacto dunha motocicleta contra un vehículo de servicio público, un taxi. Pero este non foi o único accidente mortal que se rexistrou en Vilagarcía no que levamos de 2025. O pasado venres, unha saída de vía deixaba un falecido e dous feridos nos Martices, en dirección ao Pousadoiro. Un accidente de tráfico consistente nunha saída de vía dun turismo pola marxa esquerda que impacta contra un vehículo que estaba estacionado, que dentro tiña uns ocupantes igualmente, e posteriormente acaba fora da estrada completamente. A chegada dos compañeiros, o conductor deste vehículo do causante do sinistro se atopaba en parada cardiorrespiratoria, pese a xunto que cos técnicos do 061 se traballou moi rápido para sacalo do vehículo e realizar manobras de reanimación, pois non foi posible. Segundo os primeiros indicios, a vítima mortal teríase saído da vía logo de sufrir unha indisposición ao volante, un extremo que está a ser investigado nestes momentos.